A Pobra é moito máis que turismo gastronómico e de praia. Sábeno ben no Departamento de Turismo do Concello, que deseñou un programa moi completo para poñer en valor a riqueza patrimonial e natural do municipio. É unha programación que está baseada en poñer en valor o noso patrimonio, tanto o noso patrimonio do Concello, o patrimonio cultural, como medioambiental, como patrimonio histórico. Creo que poñer en valor o que nos identifica e tamén o que nos diferencia, fai que se sea moito máis atractivo o destino. Unha das citas imprescindibles será a nosa feira, que abrirá xa o 31 de marzo con 14 postos instalados nos Xardíns Valle Inclán. O mércores día 5 terá lugar o obradoiro de marisqueo nos Areos a cargo da Asociación Mar da Pobra. Un obradoiro de marisqueo a pé, acompañados, como sempre, polas mariscadoras da Asociación Mar da Pobra, que van a ser as que fagan de guía para esta actividade. O grupo vai a ser un grupo reducido, necesario inscripción previa. Vamos a quedar ás 1 menos cuarto na oficina de turismo, dende ali vámonos a acompañar ata a Praia dos Areos, que vai ser onde ten lugar a actividade. Esta actividade ten un custo de 12 euros para os menores de 10 anos e de balde. Ademais das rutas polo treito do camiño Xacobeo a Orixe e pola contorna do río Pedras, haberá visitas guiadas polo Centro Histórico da Pobra e a Capela da Alba. Haberá unha visita na Capela da Alba, dedicada ao Bo Cristo que alberga a Igrexa de Santiago do Deán. Será guiada por Begoña Fernández Rodríguez, que é a profesora de Historia da Arte da Universidade de Santiago de Compostela, co obxectivo de pôr en valor a beleza e a importancia histórica e artística da capela. As actividades precisan de inscripción previa que se pode realizar na oficina de turismo da Casa Mariñeira ou a través do enderezo turismo@apobra.gal.